Benvidos a todos e todas e moitas gracias por estar aquí. Coa charla de Manolo Teiriño remata o ciclo que creando alternativas tratamos de facer da Asamblea de Ourense, un pouco por transmitir as inquedanzas de como vemos nós un pouco a realidade, tra xente que nos explique un pouco, que nos ilumine ou que nos fale un pouco desde a súa óptica da visión da situación social actual. En esta liña, echando o ciclo, temos hoxe con nos a Xosé Manuel Outeiriño, que é licenciado e doutor pola Universidade Autónoma de Barcelona en Ciencias da Comunicación e hoxe é profesor na Facultade de Xornalismo da Universidade de Santiago de Compostela. Manolo Teiriño recuperou textos de don Vicente Risco e de don Ramón Otero Pedrallo e editou unos textos que estaban esquecidos, olvidados, foi unha labor de investigación moi bonita que nas épocas de nosa xuventude. Logo tamén fixo traballos de traducción ao galego, traduxo, por exemplo, a Henry James, a Joseph Conrad, entre outros. Tamén fixo traducións de poemas como de Derek Walcott ou de J.V. Foix, e tamén tamén é poeta, é traductor e poeta, ten publicados 3 poemarios. E logo a última obra que un pouco coa que contactamos ou que conectamos por estar un pouco no tema da globalización, que a última publicada por él foi tamén traduxo a Marshall McLuhan o libro da Galaxia Gutenberg, tan importante para a xente que traballa un pouco a comunicación. A súa última obra titúlase Globalización e imperialismo cultural, ven sendo unha traducción, unha recompilación con unha introducción traducidos de artigos que van sobre este tema, sobre o imperialismo cultural e a globalización. E, bueno, hoxe vai nos a falar sobre os medios de comunicación e a actualidade. El quere facer a charla, logo a ver se ten botar un pequeno coloquio e nos pode contestar un pouco as inquedanzas ou as dúbidas que nos queden da súa exposición. Grazas por estar aquí, Manolo. Tamén é unha aportación totalmente desinteresada. Está aquí, pois, eso, agradecerle, non, a súa presencia. Boas tardes, eu agradezo moito este convite á Asamblea, tamén a Universidade de Vigo, ou de Ourense. Quero falar de medios a sabendas de que falar de medios de comunicación de masas algunhas veces é algún tanto vago. Non todos os medios de comunicación son iguais, non é igual un medio inequívocamente propagandístico como poida ser El Mundo, como poida ser La Gaceta. Refiro-me ao caso do Mundo a vista, por exemplo, de como moitas veces fixeron campañas con informacións pouco probadas. Por exemplo, na penúltima semana das eleccións catalanas convírtese en motivo de portada un suposto esbozo non dunha investigación que relaciona a turmas con contas en Suiza, pero malia as intervencións do fiscal de Cataluña verdadeiramente non se dá conta de cal é, digamos, o estatus desa investigación. Entón, non é exactamente o mesmo falar de medios que inequívocamente son propagandísticos e a priorísticos, ainda que se pretendan presentar a xeito de medios de interese xeral, e moitas veces xa teñen, por exemplo, o nome de algo que implica unha representación universal, el país, el mundo, non la nación. Aquí vemos inequívocamente un recurso discursivo que advertían Marx e Engels nun libro que escribiron xuntos de mozos, que verdadeiramente non se publicou ata 1929, cando atoparon nos arquivos do Partido Socialdemócrata Alemán. Refírome á ideoloxía alemana, un libro no que eles revisaban moi irónicamente as pretensións dos filósofos idealistas alemáns, ou mesmo o idealismo de algúns filósofos anarquizantes. Entón, ali, por exemplo, Marx e Engels o que dicían é que moitas veces as ideas dominantes nunha sociedade son as ideas da clase dominante.
E se esas ideas dominantes chegan a ser as ideas da clase dominante é porque un grupo con intereses moi particulares fai pasar eses intereses particulares por universais. É certo que, poñamos por caso, algunhas das campañas públicas máis interesantes dos últimos anos son campañas como as de ocupar Wall Street, e acaba de chegar a traducción española de unha serie de conferencias de Chomsky sobre este tipo de cuestións, e unha das consignas de ocupar Wall Street era somos o 99%, é dicir, hai modelos de sociedades onde menos de un 1% da poboación dispón de máis do 30% da renda e logo o 70% distribuirse moi desigualmente entre outros. É certo que, efectivamente, son moitas veces as elites as que dispoñen non dun medio de comunicación, senón de toda unha panoplia de medios de comunicación que se presenta como un panorama aparentemente diverso, e un panorama enganosamente diverso. Por exemplo, Rupert Murdoch, este señor propietario de moitos medios, entre outros o Times, que tiña pinchados teléfonos de ministros en Gran Bretaña, ata de xente da Casa Real. Hoxe, o magnate do grupo de prensa máis grande que no mundo hai é un grupo de prensa para o que ven traballando hai anos José María Aznar, a razón de algo así como 1 millón de euros por ano, e, por certo, cando José María Aznar empezou a traballar para Murdoch con ese soldo de 1 millón de euros por ano, era aínda membro do Consello de Estado, porque todo expresidente do goberno español é membro vitalicio do Consello de Estado. Tiveron que suspendelo de funcións, porque hai, inequívocamente, a máis de que teñen un soldo considerable os membros vitalicios do Consello de Estado, hai unha serie de actividades que son incompatibles. E cando poñamos por caso as empresas de Murdoch son empresas que non só pretenden xerar opinión pública a través de xornais, revistas, televisións o paquete, por exemplo, de accións de Murdoch no ámbito español, non están en Antena 3, senón que son, por exemplo, axencias de imaxe de partidos, non? Axencias de imaxe que tanto aconsellan a un candidato italiano como a un candidato británico, como el motivo polo cal acaban parecéndonos indistintos, non? Todos estes candidatos, non? Que en moitos aspectos son pouco máis que Amor y Crédito do Capital. Pero, en fin, se nós quixéramos analizar o que hoxe é o grupo de medios máis grande do mundo, valeríanos moi ben un libro de Robert McChesney, que MC Chesney, que se chama Rich Media, Poor Democracy, medios ricos, democracia prove. No segundo capítulo, o que vostedes teñen ali exposto é o que é o modelo de medios mercantis neoliberais, e que xeralmente son transnacionais, e verán que a Robert McChesney comprende 3 páxinas do capítulo segundo, deste libro editado por vez primeira no 99, 3 páxinas para esquematizar as principais empresas do grupo New Corporations. As principais, non todas. Se teño que falar do modelo de Rupert Murdoch, porque creo que falar, por exemplo, non sei, dos Fernández da Torre sería irrelevante, non? A pesar de que son moi cómicos, non? O sea, hai pouco, cando a semana pasada presentaban ese libro que se entregaba co gozo o venres pasado, o sábado e o domingo, o venres en perfecta sincronía, non? Coa asunción da presidencia do tal Núñez e comparaban na Coruña a Núñez Feixóo con James Bond. É ben magnífico, non? Porque, sí, é certo, houve, digamos, poucos filmes tan ideolóxicos como esta serie de James Bond, en fin. Sí, Rupert Murdoch era fillo dun empresario australiano que tiña prensa local e partindo dese grupo expandiuse a capital australiana, pero nun momento dos 80 decidiu saltar a Gran Bretaña. Cando saltou a Gran Bretaña, o primeiro que fixo foi comprar xornais sensacionalistas, é dicir, comprar eses xornais que saen de tarde. En España nunca aprenderon moito. Houve un momento no que había as noticias de sucesos del mundo, perdón, del caso,
e estas noticias de parricidios, algunhas veces crimes paixonais, ocasionalmente touras con 3 ou 4 cabezas, digamos que toda esta información hoxe non aparece tanto nestes xornais porque este tipo de discurso dos medios, do mundo anómalo, do mundo imprevisible, do mundo incomprensible, parece mentira, en fin, as leis de Mendel son casi a excepción, matemática non a sabemos, si vemos como están as finanzas e todo ese tipo de cuestións, non temos criterios de administración pública, xa non sabemos o que é o ben público ou ben común. Estes xornais sensacionalistas, a voce que desapareceron, e por certo na península, afortunadamente, nunca tiveron, digamos, a relevancia que tiveron en Gran Bretaña ou en Alemania con Bild. Pero os que había quizáis deixaron de ter función porque hai cada vez máis televisión sensacionalista. Sobre isto falo yo mesmo. Rupert Murdoch entra en Gran Bretaña comprando xornais sensacionalistas e despois de comprar xornais sensacionalistas e de ir facendo caixa, comprou un xornal dun aspecto, dun onda completamente distinto. Comprou The Times, que é un xornal conservador, pero con tradición, con bo estilo literario, gramatical, con estilo circunspecto, e logo foi ampliando as súas posicións en prensa. Así que, teníamos por caso, cando a fins na segunda metade dos 80 empezou a falarse no ámbito de medios en toda Europa ou en España da cuestión das televisións por satélite, da cuestión de que as emisións de televisión por satélite habría que regularlas dunha maneira nova, porque podían emitir non só para un estado, senón para varios, co cal podían facer discursos que, pois, en fin, obviamente, non vayan unhas veces non contra intereses públicos dun estado ou do outro. O que Rupert Murdoch conseguiu era ter un dispositivo complexo, aparentemente dispar e variado, que facía de continuo propaganda, que elaboraba un discurso a prol de que a televisión por satélite estivese en mans privadas, en concesións privadas. Os argumentos que usaba era que se esa televisión estivese, por exemplo, en mans públicas, faría algo así como un discurso imperialista, de Gran Bretaña, o mundo, ese tipo de cuestións. E, por suposto, o discurso colaba porque, sendo, digamos, as nocións as mesmas, tiña que estar en mans privadas, modulábase, reescribíase ese discurso con estilo populista nos xornais vespertinos da tarde, con estilo circunspecto en The Times, etc. Así que, seguramente, na altura de hoxe, a hora de falar de discurso, medios, ou do poder da actualidade, temos que empezar a pensar na actualidade que elaboran moitas veces non xa medios, o mellor, dunha oligarquía local, ou un medio, por exemplo, no que teña unha grande parte da propiedade un bispado. Este é o caso da región de Ourense, que non é só a familia Oteiriño. No ano 1910, hai case 100 anos, hai un pouco máis de 100 anos, en Ourense o xornal máis lido era El Niño, era un xornal liberal no que escribían Risco Novo, moitos outros, e entón ese xornal liberal, onde Risco escribía unhas veces textos dandis falando irónicamente das festas do Liceo ou de outras cousas, ou referindo ao hinduismo, era a certo punto escandaloso para o bispado. Como era escandaloso e tiña bastante pregnancia, pois xeraron a región. A región despois foi tendo distintas líneas, etc. Pero hoxe, seguramente, en algúns aspectos, tampouco é o único centro de interese do que sexa a actualidade dos medios, a propaganda centralista que pode facer un Estado ou a través dunha televisión pública. Non é o único centro de interese o feito de que unha televisión ou unha radio, como a española, en troques de ser unha televisión ou unha radio pública, parece máis ben unha radio gubernamental, e de feito é gubernamental. Non é o único centro de interese algo tan abusivo como que poñamos por caso no programa matinal de Radio Nacional de España, onde cambiaron o locutor, que antes falaba pola noite, pero agora a primeira hora da mañá, nun programa de xéneros distintos, falando co mesmo ritmo, antes da folga do 14 de Santos, que estivera durante 2 semanas tratando o que tratase, soltando a consigna. Non, Manuel Cheche, non estamos para huelgas, non é momento para huelgas. Vale, aquí vostede
non está tratando as cuestións de interese público. Hoxe, verdadeiramente, o que seguramente nos podemos preguntar, non só a vista de televisións interesantísimas, non como esta de la teletienda, ¿sí? Todo isto por satélite que moitas veces remitiron sen licencia, co cal moitas veces escoitábamos dobraxes exóticas, non enviáronse as dobraxes españolas feitas en América, non? E o centroamericano, e entón anunciaron as cousas tan interesantes, fetiches case tan interesantes como poñamos por caso os do pensamento neoliberal. E eses fetiches eran a cama Resform, non esa cama que se hincha, verdade, non? Que supoño que ocasionalmente nos gustaría invitados a unha desas casas onde acumulan porcelanas de Lladró, esas inmensas panteras e todo iso, non? Para ser algo así como non sei, como un hospedado hostil, non un hospedado non hospitalario, non? Cando nos levarsen a habitación de comida e dicir, non, espera, trouxen a miña cama hinchable, apretar ese dispositivo, facer que a cama se hinchase e que empezasen a partirse os lladrós, todas esas cousas horribles, non? Bueno, igual temos que facer algo así con parte da subjetividade que nos ofrecen os medios de comunicación, non? Que empezar a crear as nosas burbullas e poder empezar a esquecernos por fin das preocupacións de moitos, non polo turismo en Marbella ou por outra serie de cuestións, non polos rendementos que poden obter os bancos e todo ese tipo de cuestións. Entón, eu creo que hoxe seguramente non temos que preocuparnos só de como algunhas veces as televisións públicas son televisións gubernamentais e a máis, por exemplo, nun caso dun estado como España son televisións que nos surten de discurso centralista, televisións que, por exemplo, non deron para nada unha cobertura ponderada das eleccións catalanas, non? Onde era moi previsible, por exemplo, o incremento do voto de Esquerra Republicana, non? Que nin sequera chegou, non? O acné de anos anteriores, pero que non se mencionaba. Quizáis porque a cobertura que estaban facendo, seguindo seguramente o criterio de algún xefe de sección, era unha cobertura comparable á actitude de algúns nenos pequenos, non? Que poñen a man diante dos olhos, non queren ver isto, non? A cobertura que se nos dá moitas veces, pois, por exemplo, da actividade teatral ou musical da península é tamén moi reductiva, non? Case non temos noticias nin dos festivais de guitarra de Córdoba, non? Case non sabemos nada de música vasca, non? Si hai dous grupos que Fito e os Fittipaldis, non? É de Bilbao, bueno, non temos case noticias, non? De música ou de actividade teatral catalana, e entón, digamos, a representación que nos ofrecen eses medios, non? É unha representación moi reductiva, é moi prove, pero a vez que temos unha representación moi reductiva e moi prove de todas esas cousas, temos cada vez máis información do último lanzamento pois non sei, de calquera grupo comercial de música estadounidense, non? Ou do último lanzamento cinematográfico dunha macroproductora estadounidense. De feito, fíxense, en televisión española, os venres, no telexornal máis visto, o remate, adoitan dar na sección de cultura información sobre as estreas cinematográficas. E xeralmente falan moitísimo máis dos lanzamentos de produtoras estadounidenses, non? Que de filmes de produción estatal, non? Ou española. Isto seguramente é así porque moitas desas produtoras fornecen segmentos de imaxes medianamente atractivas, acompañados de follas de prensa, non? Nos que só hai que cortar ou pegar, pero seguramente non é só que o material lle dea para encher con moita facilidade, non? E mínimo esforzo, isto é, con que non é só que o material lle dean feito xa algúns xornalistas, non? Senón que probablemente por conta de atender sempre a ese material, cando os cronistas cinematográficos queren falar do que lles parece relevante, o que lles parece relevante é ese cinema, non? E non o cinema alemán actual, non? Ou non o cinema danés. De feito, todo, digamos, este discurso propagandístico leva a que moitas veces alguén considere que un grande actor ou un grande director é probadamente tal cando filma algo en Estados Unidos de América. Xa lle pasou, por exemplo, a Sara Montiel, non?
cando fixo de India nunha película que se chama Yuma. E, bueno, lamento falarlle de Sarah Montiel, porque seguramente é case parte do pasado, como os inmortais son case parte do pasado, e eu viña a falar dos medios e do poder da actualidade. Os medios, inequívocamente, son, se vostedes queren, algo así como institucións ou dispositivos do poder. Os medios son, aínda que, claro, non é o mesmo falar de algún dos medios de Murdoch, que teñen únicamente un interese mercantil ou mercantil e político. Creo que vou abrir unhas cantas liñas, espero non ser moi obtuso, un pouco sempre son, espero non ser moi obtuso, vou esquematizar unha serie de liñas e logo, se queren, expandimos alguna delas. Se non, se turan isto. Se turan isto porque, en parte, vou falar de moitas cousas que todos vocês coñecen por experiencia. Vou referirme a estas cousas algunhas veces facendo mención de estudos ou de textos sintéticos que me parecen interesantes. Algúns dos textos que lles vou mencionar, unha parte deles, están nunha páxina electrónica que se chama Teorías da Comunicación, así todo xunto, www.teoriasdacomunicación.com. Ali poderán consultar algúns dos textos os que me vou referir e que son análisis sobre medios de comunicación, pero certamente non é o mesmo falar, poñamos por caso, dunha revista musical independente, non é o mesmo falar dun medio inequívocamente propagandístico como sexa, por exemplo, La Gaceta, ou El Mundo, e non é o mesmo falar dun medio que non ten interese comercial, pero si ten crecente público en Estados Unidos de América, que se chama Democracy Now!, que dixe Amy Goodman, non só boa xornalista, senón boa ensaísta, aí creo que se pode baixar unha versión en castelán, en radio, mantense pois de pequenas axudas, de pequenos donativos, e fai, por certo, un xornalismo dunha calidade excelente. Tampouco é o mesmo falar, poñamos por caso, de Le Figaro e dos medios independentes de Manila, vale? Eu sei que da mesma maneira que o público dos medios non é absolutamente homoxéneo, tampouco son homoxéneos os medios, nin tampouco son homoxéneos os produtores dos medios, os traballadores dos medios. Hai moi distintos tipos de xornalistas, hai non só xornalistas, senón xestores mercantis dos medios, que por veces poñen coutos xornalistas, logo algunhas veces, bueno, etc. Entón, en todo caso, vexo-me obrigado a sintetizar e a abstraer e intentarei dar conta, digamos, das miñas reduccións máis adiante. Creo que os medios son algo así como dispositivos ou artefactos que intentan definir a actualidade. É dicir, os medios son algo así como institucións que nos din o que está á orde do día e o que non está á orde do día. En consecuencia, o que está á orde do día por exemplo, someter, humillar os traballadores. A todo isto chamase mellorar a competitividade da economía. O que está á orde do día é falar de austeridade, non falar, pois, poñamos por caso, de exención de impostos ou de amnistías fiscais. Estes días falouse un pouquiño de amnistía fiscal porque cumpríase o termo, o prazo, víase que víase que non chegaran a recadar nin a metade do que esperaban. Pero, por certo, cando o goberno do Partido Popular falou de amnistía fiscal, houbo moitos inspectores de Facenda que lles dixeron que pro erario público non sería medida boa de xeito ningún, porque coas inspeccións habituais e as multas habituais recadaríase tanto como previsto, vale? En todo caso, os medios, por exemplo, levan moito tempo, levan máis de 2 décadas en moitos países, facendo que nos esquezamos de nocións como socialismo, facendo que nos esquezamos da obra de Marx, de Gramsci, de moitos outros autores, vale? Ortodoxos, heterodoxos. E, dende ese punto de vista, nós poderíamos decir que o noso colega Nick Cowdery da Universidade de Londres que os medios son algo así como un amplificador do discurso neoliberal, non do discurso liberal crítico. É que certamente importa ter voz, importa
Sí, nunha sociedade, unhas veces, o que importa é ter poder económico, non? Outras veces, aínda que isto non sexa o máis feliz, é ter poder de coerción, non? O poder de coerción, en moitos casos, é militar, non creo que nos interese. A moitos interesanos máis o poder discursivo, non? E, efectivamente, importa ter voz. Pero é que, cando, por exemplo, na metade dos 80, en moitos países europeos, recollo que estaba dicindo con Margot, non? O que se conseguiu era que as concesións de televisión se fixeran eminentemente a empresas que pudesen depositar avais moi numerosos. O que se estaba facendo era poder dar voz aos intereses de grandes grupos financeiros, e o que se estaba dificultando era a voz de moitos outros grupos sociais. Poño por caso que, por exemplo, en Holanda hai sistemas de concesión que fan que algúns sindicatos teñan televisións, que haxa non só televisións de sindicatos, senón de grupos culturais, mesmo de igrexas. Poño por caso que a maneira de xestionar, non, as licencias de televisión en cidades como Berlín, non, ou Gotemburgo, non, pois contemplaban a capacidade de que algunhas minorías teñan tamén televisións. Non vou falar de todo isto, pero, por exemplo, temos no número 37 da Trave de Ouro tiñamos publicado a Declaración de Berlín sobre medios públicos, non, e televisións comunitarias, e, bueno, non sei, isto era como se chovese aquí, non? Pero, bueno, os medios son logo unha serie de artefactos que definen certa actualidade. A efectos políticos, non? A efectos de doutrinas económicas, e non teñen máis que ver como, por exemplo, moitos xornais, mesmo os tidos por progresistas, non? El País, no seu suplemento de economía dominical, non? Nas últimas semanas, todo o que intenta facer é legitimar, non, a aplicación de políticas neoliberais. Por exemplo, este domingo non, o anterior, todo o que se dicía era que se a economía española, non sei que entidade é isto, pero bueno, vou aos seus termos, se a economía española quería gañar competitividade, como non o podía facer reducindo custos enerxéticos, non, a electricidade subira, como non o podía facer non reducindo outros custos, non, materias primas, pois entón necesariamente se quería gañar competitividade, non, e incrementar as exportacións, non, pois o que tiña que facer era reducir custos salariais. É que este era o camiño, vale? Efectivamente, neses suplementos, e non falo xa de intereconomía, aproveito para decir que hai un bulo que din que bueno, non falo xa de intereconomía, non, despois é necesario, non. Por suposto, moitas veces os xornais, para manter a nosa atracción, teñen sempre unha columna que difire un pouco. Por exemplo, nese suplemento económico del País podemos ler todas as semanas artigos de Paul Krugman, o Premio Nobel de Economía de 2008. A última semana falaba da loita de clases en Estados Unidos en 2012. E o artigo era ponderado e era elegante. Por certo, Paul Krugman non é un economista socialista nin de lonxe, é máis ben un economista funcionalista, pero un economista funcionalista racionalista, de acordo? E cando en este momento que se está aplicando son medidas non para salvar a especuladores, medidas para, por outra banda, intentar legitimar unha economía de casino que é delirante. É dicir, eu creo que é profundamente lamentable, non, que, por exemplo, algunhas administracións, a madrileña ou a catalana, non consideren que unha das opcións económicas, non, para ese territorio é montar un macrocasino, non? E non entremos en cousas cómicas que nos contaron os medios, porque as decían membros da administración, por exemplo, o conselleiro de Cultura de Madrid, non, que se chama Percival Manglano, non? El que decía que en fin, a empresa de Adelson, non, resultaría moi atractiva tamén, porque sería dinamizadora cultural, aí xeraríase grande. Sí. Decía que ali se celebrarían congresos, reunións científicas, bueno, en fin, sí, francamente, sí. A percepción que nos dan algúns medios é inequívocamente delirante, non? Pero esta digamos, representación e descripción do mundo que sistemáticamente se nos ofrece, non? Un día e outro día,
pretende construir un sentido común, non? Pretende chegar a ser algo así como unha representación do interese común ou universal, pretende ser algo así como, en fin, a representación dos intereses universais, pero en moitos casos son intereses moi e moi parciais. Bueno, se hai algo así como 170 anos, Marx e Engels dicían que as ideas dominantes son as ideas da clase dominante, non? Hoxe teríamos que preguntarnos se iso segue sendo así. Porque o mellor o que acontece é que unha parte dos medios de comunicación crean evidentemente cortinas de fumo ou cortinas de fume, crean pantallas espectaculares, crean diaporamas, onde ali pois se nos fala ou de asuntos banais, non? Ou de celebración de formas de consumo, e sen embargo sabemos que as elites o mellor non comparten eses valores, non? É algo como se estiveramos nun edificio de 2 pisos, non? No de abaixo, non? Súrtese un discurso para as masas, non? E as elites, sen embargo, non? Xogan unha estricta racionalidade, non? Pero unha estricta racionalidade de grupo. Sí, é inequivocamente un xogo cínico. Non vou desenvolver isto, pero quero apuntar algo que Manuel Vázquez Montalbán, que foi un interesante xornalista, e tamén escribiu libros, por exemplo, sobre historia de medios de comunicación, informes sobre a información, contaba nunha xornada sobre medios en Santiago de Compostela alá por 1980, dicía que é un artigo que se chama a cultura e a sociedade antes de que chegue 1984, estaban a 4 anos, e está recompilado nun libriño que editou do Castro e Sala, que recompilou Miguel Cancio, naquele tempo Miguel Cancio, chamábase Medios de Comunicación en Sociedades Dependentes. O que Manuel Vázquez Montalbán, que viña escribindo en prensa dende os 60, que pasara pola cadea de Lleida e todo iso contaba, era que no tempo da transición os medios surtiron de fatalismo, surtiron de un discurso decepcionante o común da xente, e entre mentres, pois, dende logo, o que pretendían era que se pudesen manter eufóricas as elites. Eu non sei se lembrarán que esa Rosa Montero, que agora está tan preocupada algunhas veces, non, por ver un probe nun caixeiro, todo iso, no curso dos anos 80 escribía novelas sobre as tópicas do desamor, o desencanto, é dicir, todo isto foi o clima que crearon, non, certo tipo de medios. E non poden estar outra cousa, porque os medios son aparellos discursivos, son artefactos que nos intentan transmitir unha certa idea de actualidade. Esa actualidade moitas veces pretende que xa a historia rematou. Esa artefactualidade da que falaron de realidad Bernard Stiegler, pois o mellor o que fai é instalar certa amnesia histórica na xente, e as maneiras de instalar esa amnesia son moitas. Eu quería falarles de outra cuestión, e esa cuestión é que, por exemplo, os medios o que tenden a facer é a engrosar o presente. Moitos medios falan horas e horas do acontecido na última semana, nos últimos 15 días, por non chegar xa a casos extremos, non? Como moitas televisións matinais que seguen falando dos tristes acontecementos do Madrid Arena, non? Todo iso aconteceu o 1 de Santos, estamos a 5 de decembro e seguen falando. Pero claro, é dicir, o certo é que, pois, por exemplo, o día 13 de Santos, un día antes da folga, seguían falando desas cuestións, e sobre todo seguían indicando que non había responsabilidades, non, do Concello de Madrid. Moitas veces os medios, o engrosar o presente e facer que centremos a atención únicamente no recente, fan que esquezamos momentos anteriores. A hora de falar, por exemplo, de como temos que asumir os crecentes recortes de dereitos laborais, de dereitos civis, poden chegar a facer que esquezamos que só hai un ano a legislación laboral era ben distinta, non? Vale.
que acontece cando, por conta deste engrosamento do presente, acabamos esquecendo, non? Situacións anteriores, distintas, unhas veces mellores, outras veces peores e que se superaron. Pois que, como non estamos habituados a contrastar, non, os cambios sociais, pois máis ben tendemos a inhibir a nosa capacidade de concebir que o futuro tamén pode ser distinto, vale? Porque nas sociedades nada é natural, as sociedades non están rexidas, non? Digamos, por leis naturais, os homes, os grupos sociais, os homes e as mulleres teñen vontade, en consecuencia non podemos prever, digamos, a evolución da sociedade como podemos prever, non? Pois a rotación dos astros, vale? Pero creo que esta é unha das cuestións que para min é importante. Non tratar únicamente casos de informacións falsas, véñenme agora a cabeza algunhas que debería de citar. En maio deste ano, El País publicou unha información falsa e ofensiva. Indicou que un colega da Asamblea de Ourense, creo que de Estudantes en Futuro, intentara agredir o tal Núñez Feixóo en Ourense. Foi absolutamente falso. O que intentou este colega e outro foi sarcásticamente, irónicamente, darlle a man e felicitalo pola súa xestión. Vale, isto foi nunha visita a un hospital. Pero fíxense que moitos tivemos ocasión, antes de ver publicada esa información, tivemos ocasión de escoitar esa mesma tarde, o feito aconteceu non unha tarde en maio deste ano, tivemos ocasión de escoitar o rumor de que alguén agredira, neste caso, o xornalista que publicou ese texto, o xefe en Compostela, que publica eso para Edición Galega, e compaxina ese texto, non vou dicir o nome, estaba vendo ou contando o que quería ver, porque ademais o presidente da Xunta de Galicia vai con 3 gardacostas, e cando unha persoa vai con 3 gardacostas non é posible agredilo, se non é con armas brancas, e esta dende logo non era a intención. E máis, se un miraba a foto, advertía que non era posible pola disposición corporal que ali houbera unha agresión, e sen embargo eso ocorreu, vale? Eu non quero entrar hoxe nestes casos extremos, vale? Nestes casos extremos podría contar, se vostedes queren turramos do fío, o que máis ben quería ter en conta era que os medios son, en primeiro lugar, aparellos discursivos, son aparellos ou artefactos que pretenden definir a actualidade, e que pretenden moitas veces que esquezamos, que borremos da nosa cabeza moitas cousas, moitas cousas que sabemos porque son parte da non só da cultura que temos nos libros, nos arquivos, senón da nosa memoria familiar, da memoria social e de moitas outras cousas. E además, digamos, entrar na amnesia é, de alguma maneira, perder a capacidade de idear outros momentos. Sobre isto, por exemplo, falou Pierre Bourdieu, o sociólogo francés, nun breve libro ben fermoso que se chama Sobre a televisión, pero sobre isto escribe tamén un alemán que leva tempo traballando na Universidade de Nova York, que se chama Andreas Huyssen. Deste non teño textos na páxina. H-U-Y-S-S-E-N. Hai un libro del moi fermoso que se chama En busca do futuro perdido, non cultura en tempos de globalización. Eu creo que o futuro que nos interesa. Bueno, creo que me estou entalando aquí. Os medios seguramente dificilmente poden ser neutros. Se eu teño que falar da relación entre discurso dos medios e poder, creo que é moi interesante a obra do lingüista holandés Teun van Dijk. Moitos colegas de Santiago levan anos lendo a obra de Teun van Dijk. No ano 1993 publicamos na Trave de Ouro en Premier, moito antes que Oxford ou outros, cedeunos un texto magnífico que se chama Discurso, Poder e Acceso, e isto está na librería pública. Que nos di Van Dijk? Bueno, que das formas de poder social, pois obviamente unhas son coercitivas, outras son económicas, outras son discursivas, vale? A respecto do discurso dos medios e do poder discursivo, miren, o poder discursivo é o poder de describir, de ter ocasión de describir as cousas, de describir de describirse de presentarse e de describir os outros, non? Un pode describir o outro
ponderadamente, ou de boa fe, ou benintencionadamente, non? Ou outras veces pode describilo de maneira denigrante, estereotípicamente, non? Non? O andaluz este, non? O galego este, non? O franchute este, non? Bueno, sí, o típico discurso clasista, los obreretes. Esto soa, verdade, non? Pero non decimos los ejecutivos. Paran, bueno, todos. Sí, esto es simpático, decir, los sobreretes, verdad, non? O que acontece é que os medios, día a día, escriben o mundo, e eses termos co que describen as situacións, o mundo, non? Isto é unha crise, non é unha estafa, non? Pois eses termos que están aí e que pasan a ser de uso habitual son termos cos que moitas veces acabamos autodescribíndonos. É dicir, que de alguna maneira acabamos colonizándonos, non? Acabamos someténdonos, non a eses discursos un tanto compulsivos dos medios. Aproveito para decir que nun momento brillante da súa Enciclopedia das Ciencias, que ten os apuntes da clase de 1814, Enciclopedia das Ciencias do Espírito, de Hegel, teríamos que chamar Enciclopedia das Ciencias do Espírito prusiano, eso sí, ¿no? Pois dicía Hegel que a partir de algún momento a lectura dos xornais non chegaría a sustituir os restos matinais. É dicir, que da mesma maneira que pola mañá non a xente vota non un Ave María, un Pai Noso, pois nós, efectivamente, escoitamos a mesma mallada, non? Da importancia, non? De que a bolsa non teña perdas, da importancia de que os empresarios estean moi contentos, non? Da importancia, non? De que as bases norteamericanas poden seguir ampliándose, non? Por todos os planetas. Todo isto é moi importante, verdade? Non sabemos por qué, pero é cuestión de fe que é moi importante, vale? Bueno, entón, sí, efectivamente, hai unha fantasmagoría, non? No tipo de realidade que describen os medios. Ahora ben, advirto que estou neutralizando moito, non? Hai casi todos, en moitos medios, non en todos, algunhas veces, algunhas páxinas que teñen crónicas que verdadeiramente pagan a pena, alguén que aproveita para escribir entre liñas, etc. Quería contar outra cousa, fíxense, dixen que con Nick Cowdery, por exemplo, que é importante ter voz, non? Espero que vostedes a teñan hoxe, bueno, iso non van a ter moitos días por moitos anos, pero non toda a xente ten igual acceso aos medios, vale? En primeiro lugar, hai que ter certos recursos para facer medios de comunicación, aínda que no século XVIII custaba máis imprentar unhas follas, non? Hoxe, mellor imprentar en papel custa, pero da mesma maneira que nos 70 empezou a ser fácil ter unha radio, non? E facer, non? Radios libres, pois hoxe, en moitos lugares, é relativamente fácil facer publicacións electrónicas, non? Ou ter unha páxina como esa que les indiquei, teorías da comunicación. O caso é que, claro, algúns medios teñen moitísimos recursos, non? Económicos, non? Para facer propaganda, para ofrecer, non? Bueno, pois moito espectáculo para crear moita atención. E con respecto ao acceso aos medios, por exemplo, as grandes televisións ou os xornais, e falo das televisións porque en moitos países, por exemplo, en Gran Bretaña, a 80% da xente segue tendo como fonte principal de recollida das noticias as televisións, vale? E non as publicacións especializadas, de acordo? Pero logo acontece que hai unha porcentaxe moi grande, nalgúns momentos chegou a ser casi 90% da prensa británica que estaba en mans de Murdoch, o señor este que estive. Sí? Claro, que afortunadamente seguía habendo revistas en Gran Bretaña, páxinas electrónicas, non sindicatos, universidades, pero... Vale. Bueno, entón, quen ten acceso aos medios? Miren, xeralmente, os medios teñen acceso ás persoas con máis poder social. Un financeiro, non? Un gobernante ten máis acceso, xeralmente, de acordo, ca un estudante ou ca un emigrante. Que nos contaba Van Dijk? Que se queremos estudar a relación entre o discurso dos medios e poder, a cuestión do acceso é moi importante. Por certo, eu falilles do artigo do ano 1993, Discurso, Poder e Acceso, vale? Pero Van Dijk foi ampliando estas cousas e hai un libro do ano 2009 publicado en Geixa que se chama Discurso e Poder.
é un bo libro, é interesante. Ata analiza, por exemplo, algúns dos discursos parlamentarios de Zapatero cando ainda non era presidente. Vale, non? Vale. Entón, hai xente que pode ter acceso aos medios de motu propio. De todos é sabido que mesmo un medio público dos máis prestixiosos do mundo é dos mellores, é dos máis amplos. A BBC, non? Moitas veces atendía xa nos anos 60 a chamadas de ministros, non? Que telefonaban e dicían quero que me entrevisten en tal programa, non? Facéndome estas preguntas e en tal orde, non? E entón efectivamente había non? Que facía esa entrevista con esas preguntas en esa orde, non? Pero todo, por suposto, todo iso non? Se presentaba como unha entrevista espontánea. Vale? Entón hai xente que ten acceso aos medios de motu propio, pero moitos outros dificilmente teñen acceso aos medios de motu propio. Cando algunhas veces uns estudantes presentan non? Un documento cunha reivindicación, ainda que chamen amablemente non? E dean razón de por que queren falar dunha cuestión interesante, pois o mellor non teñen acceso aos medios. O mellor é posible que o redactor crea que sería interesante escribir unha páxina sobre iso, non? Pero o mellor o xefe de redacción non? Di que non, ou senón o director. Vale, sobre isto escribiu unha xuea estadounidense moi lista, moi inteligente, que se chama Gay Tuchman, un par de artigos que teñen na páxina Teorías da Comunicación, se queren podes anotalos. Un chamase O Ritual Estratégico da Obxectividade. Está, marcan www.teoriasdacomunicación, todoxunto.com, o ritual estratégico da obxectividade. É un artigo de Socioloxía da Prensa onde se fala de que cando algo chega a publicarse, non? É resultado dunha cadea de decisións que non implica só os xornalistas, senón moitas veces non o director ou outras veces alguén que está no mundo das finanzas, non? E que ten unha parte do capital do medio e que, pois, por exemplo, impide que moitas televisións estadounidenses falen de riscos nucleares. Claro que non van falar de riscos nucleares, non? Televisións, non? Como a CBS e todo iso, nas que unha parte da participación de capital está en grupos que tamén son propietarios das nucleares, non? Entón iso desaparece, de acordo? Por non falar, por exemplo, de que fíxense pouco antes do accidente de Fukushima, moi pouco antes, non era só que, por exemplo, no Parlamento Español estivese falándose da posibilidade de prolongar a vida da central nuclear de Garoña, non? E que falasen a prol disso non só parlamentarios do Partido Popular, senón do Partido Socialista, non? É que había, e poderíamos ir á hemeroteca, moitos artigos na prensa española de catedráticos de física e todo iso que falaban non só dos beneficios das nucleares, non? Que sí, con certo nivel de gastos son necesarios, senón, ainda por riba, da carencia de riscos. Sí? Foi francamente divertido. Pero obviamente o que hai é toda unha estrategia de campaña, de relacións públicas, non? Que consiste moitas veces non únicamente en pagarlle, non? A un catedrático, non? Para que escriba algo, non? E o catedrático non sexa relevante, senón en apoiar a ese catedrático ou apoiar esas liñas non de investigación. Entón, cando de súpeto hai diñeiro non nunha cátedra de física para estudar algo, non, ainda que ese algo sexa algo xa absolutamente coñecido, non, ou ese algo sexa irrelevante, empeza a estudarse iso, non construes ese discurso social. Bueno, en fin, ben, quería decir que o acceso aos medios de comunicación é desigual, e ese acceso ten moitas veces que ver co poder social. Non se trata só do ministro que chama non a BBC para que entreviste, senón que moitas veces un empresario nunha cidade non pode chamar a un medio de comunicación e acadar páxina, sí? A un sindicato xeralmente custalle moito máis, non? E depende do ambiente dos países. E que, por suposto, cando empeza a propaganda neoliberal toda a xente empeza a falar mal dos sindicatos, non? Polo que sexa, non? Porque son roxos, outros porque son pactistas, non? Rousseff, non? Xa estivo falando dos sindicatos ou todo iso, non? Ou de calquera tipo de organización social, non? Que non sexa financeira, non? Pois entón, claro, xa resulta máis difícil non entrar nos medios, pero fíxense, a cuestión do acceso tamén temos que examinala, como decía Van Dijk, atendendo, por exemplo, as formas de cita. Cando moitas veces un ministerio expide unha nota de prensa, ou cando, por exemplo, a Xunta de Galicia surtía a moitas redaccións de informes non e de notas de prensa non con titulares non
o que comprobaban moitas veces era que unha parte do texto da prensa, non, reproducía literalmente, non, eses documentos. Cando en televisión se fala, por exemplo, ou se dá a noticia das declaracións dun ministro, non, xeralmente aparece el en imaxe falando directamente, non? Sí? E en radio escoitase a súa voz coas súas palabras, a cita en voce, non? Isto é unha forma de acceso óptima, non? Directo, alguén fala, non? Coa súa propia voz, coas súas propias palabras, pero outras veces, se alguén ten acceso aos medios de comunicación despois de esforzarse, non? Grupo de estudantes, non? Inmigrantes, non? O que acontece é que readaptaron os seus termos, algunhas veces con sinónimos, e algunhas veces, digamos, esa paráfrase, ou esa adaptación, ou esa sinonimización, non? Altera moito o valor, non? Do que se di, de acordo? Entón, o que me preguntaría eu, quen verdadeiramente ten hoxe acceso aos medios de comunicación e en que condicións, e aí verdadeiramente empeza a haber moitas veces cuestións de diferencia de poder cando non de abuso, non? O sea, moitas veces na traducción, adaptación, sinonimización dunhas declaracións, non? Dase a volta o que se lle quería decir, non? Se que non falamos de casos concretos, eu podría falar mesmo da miña experiencia. Os medios dificilmente poden ser neutros, pero outra cousa é que sexan ponderados, podrían intentar ser ponderados. É dicir, podrían intentar representar nos seus propios termos, non? Os distintos grupos, as distintas asociacións, non? Os distintos individuos. Sobre isto, por exemplo, falou Stuart Allen. Hai un texto tamén na página de Teorías da Comunicación, Stuart Allen 2008, Martin Stuart Allen 2008, chamase sobre a obxectividade, as noticias de esfera pública sobre obxectividade, imparcialidade. Porén, eu coido que o que máis nos interesa é estudar os casos nos que se dá o abuso do poder e tamén nos interesa estudar os artificios polos que se abusa do poder. Son cousas como as que vivo estudando Van Dijk. Bueno, vou ler, para non disgregarme moito, para rematar e para ter ocasión de falarmos un pouco todos. Eu creo que sí, seguramente os medios de comunicación son artefactos que intentan definir a actualidade. A isto podemos chamar artefactualidade. E a artefactualidade consiste moitas veces en xerar cortinas de fume ou, se vostedes queren, estrategias de contención. Porque hai xente que di que os medios, por exemplo, poden crear grandes cambios sociais, non? Que, por exemplo, sen tantas revistas de tatuaxe agora e o mundo non habería tanta xente tatuada, non? Que sen tantas radios nos anos 50, nos 60, non? Verdadeiramente non se podría difundir o pop, non? Que certo tipo de cosmética, non? Ou certo tipo de consignas, ou certo tipo de discursos, non? Non se difundirían sen os medios de comunicación, pero máis ben, o que en xeral fan os medios é reforzar comportamentos, non? É reforzar comportamentos, non? Moitas veces inxenuos ou moitas veces tidos por populares, non? Ou comportamentos que, pois, poñamos por caso, fan que non abordemos críticamente as arbitrariedades do poder. Durante este ano, non, do goberno do Partido Popular, xa tivemos moitos exemplos, non? Por non falar agora do caso da reforma constitucional celérica do PSOE, que creo que foi lamentable. A cuestión de que os medios, que moitos definiron de alguma maneira como unha especie de pegamento social, máis ben impiden os cambios que os xeran, non? Tratouna Gay Tuchman, de quen xa lles falei, por exemplo, nun dos textos que hai en Teorías da Comunicación, non no ritual estratégico de obxectividade, noutro que se chama As institucións dos medios, e está, só teñen que marcar o PDF Tuchman Inst, abrevié así. Bueno, esta cuestión das estrategias de contención podría relacionarse co que un antropólogo sueco, Ulf Hanner, ben interesante, tamén estudou como se fan as noticias, chamou xestión do significado social. Para min, a xestión do significado social foi algo patente despois da folga do 14 de novembro nos titulares de prensa que tentaban minimizar exageradamente, tentaban anular a importancia da folga. Neste respecto, foi moi interesante o programa, o intermedio que dirixe Wyoming, o día 15 de novembro,
e se ofreceu un repaso de titulares de folgas xerais dende o ano 1976 e amosou que case sempre os titulares da prensa, quere dicir, da prensa non só burguesa, senón conservadora, burguesa conservadora, usaron titulares similares e moi de cote palabras idénticas durante máis de 3 décadas. Poño por caso fracaso, non sei se lembran ese programa. En todo caso, o funcionamento dos medios, no que Ulf Hammer chama xestión do significado social da folga do 14 de Santos, foi similar á xestión do significado dos desgraciados acontecementos do Madrid Arena, ese pabillón que non reunía as condicións de seguridade requeridas e que se alugou e ainda por riba se encheu de xente, non máis que duplicando aforo, para celebrar unha festa mimética, un Halloween americana, que podemos interpretar como, digamos, unha produción de masas. Sí, porque, mellor, antes de falar de medios de comunicación de masas, teríamos que falar, como Agustín García Calvo, de medios de formación de masas. Hai medios concebidos para crear masas. Como se crean masas? Pois de maneiras moi distintas, non? Adorno e Horkheimer, nun libro clásico de 1947 que se chama Dialéctica de Ilustración, incluíron 2 páxinas moi brillantes, están nos apéndices finais, que se chama Illamento por comunicación. Que é isto do illamento por comunicación? Algo que xa se empezou a advertir nas sociedades dos anos 30 ou dos 40, que moita xente se engancha a radio, moita xente se engancha a lectura de prensa, interpreta o mundo con esos tópicos, con esas maneiras de escribir o mundo, e cada vez fala menos, non só co grupo familiar, senón cos compañeros no traballo, non? Cos concidadáns, non? Estamos illados por toda esa tópica de comunicación, non? Son moitas as persoas que non se atreven algunhas veces ir a asembleas e, sen embargo, foi magnífico ver como hai 2 anos e hai 1 ano en moitos lugares, non? Por exemplo, aquí en España, en toda a península, en Estados Unidos e en moitos outros lugares, concurreron nos espacios públicos, empezaron a falar, non? E empezaron a falar seguramente con tópicos que non eran os da propaganda, non? Dos medios neoliberais. Bueno, sobre a cuestión da produción de masas non vou falar agora. Houbo grandes casos de produción de masas con moito dispendio de diñeiro técnico, o Congreso de Nuremberg. Foi un acontecemento propagandístico, non? O Congreso de Nuremberg, concibido non só para que moita xente se reunise e vira aquela figura histérica como era o Führer, non? Que aprendía a súa xestualidade de actores, non? Senón que se fixo o Congreso de Nuremberg para congregar a multitude de xente, para filmar esa multitude e para que a través do dispositivo que o tempo eran as pantallas de televisión, perdón, as pantallas de cinema, televisión non había aínda, puidese circular por toda a Alemanha esa filmación. Pero, por certo, Leni Riefenstahl, que fora unha actriz mediocre das películas da UFA dos 25 e amante de Hitler, Leni Riefenstahl, encalladamente de Hitler, ia filmar ese congreso de Nuremberg, non? O resultado desa filmación é o filme Triunfo da Vontade. Pero a primeira vez que se fixo o congreso de Nuremberg, Leni Riefenstahl non deu feito. Sí? A pesar de que, por exemplo, contaba co apoio dun home certamente enxeñoso que era o arquitecto Arnold Stier, non? Aquel home que tiña a idea de facer non só as arquitecturas que fixo, senón unha arquitectura non xa de sólidos, senón de luz, non? Ámbitos de luz, non? No que aparecera a xente. Entón foi Stier o que creou esas gradas en Nuremberg, non? Que moitos anos despois filmou Alexander Kluge, un dos seus primeiros documentais, Brutalidade en Pedra, aqueles espazos lumínicos, non? E logo decidiron toda aquela coreografía de toda aquela xente que ia alá, como van outros nos autobuses con bocadillo de tortilla, veña a votar, non? Sí, con esa música de fondo que é esta de Ricky Martin, hai que ser pepero para decirte que te quiero, pepero, me juego la vida por ti, James Bond. Sí, la cosa latina. Pero vamos a xermánica, eles son máis serios. Entón, cando montan o Congreso de Nuremberg, montano para amante do Führer, era así. Sabemos que amante do Führer porque, por exemplo, Milito Torreiro, un home que é galego, pero naceu en Uruguai, e que estive moito tempo de cine no país, tive ocasión de entrevistar a Riefenstahl cando tiraba as súas memorias.
están publicadas en libro, non as lea, non di nada interesa, pero no, ainda que ata os 80 anos andaba facendo filmación submarina, non con traxe de scuba por aí, esas cousas dos fondos do mar, as anémonas, interesantísimo todo, non? Que como de Cousteau, pero en cursi, non? Entón, claro, Leni Riefenstahl non deu filmado a primeira aglomeración, pero as condicións de producción, non? Do Partido Nacional Socialista, non? Nos 30 en Alemanha eran moi boas, non? O cal fixeron un congreso o ano seguinte, produciron novamente, non? Esa realidade de masas, non? Produciron masas, e entón sí, efectivamente, finalmente a Leni Riefenstahl ocurreuselle colgar unha cámara nunha grúa, o que din os historiadores do cinema superficiais, o primeiro traveling vertical, non é ver aquel filme que verdadeiramente, dende o punto de vista da montaxe, da especificidade cinematográfica, non ten nada interesante. O Buñuel era máis grande, era moito máis grande o tempo, por exemplo, Jean Renoir, o cineasta francés, que filma, por exemplo, aquela película A Regra do Xogo, non? Unha película na que vemos a moita xente nunha festa, nunha casa burguesa, non? Que se vai pondo en queda porque non sabemos que acontece no xardín, hai ruidos. Bueno, todo este filme de Jean Renoir non tivo o dispendio de produción do de Riefenstahl, non? Nin de lonxe, non tivo que ter toda esa programación psicotécnica, non? Que adoita ter o fascismo. De feito, Renoir filmou A Regra de Xogo sen guión. Había algo así como que Marx chamaba un intelecto xeral, non? Funcionaba a inteligencia colectiva e eles sí que percibían o ambiente de unha maneira moito máis áxil, pero hoxe os superficiais, seguramente atraídos polo que Susan Sontag chamaba fascinante fascismo, non? Nese seu ensaio revisan a historia do cinema, siguen falando da cursi de Leni Riefenstahl, que alá polos 20 era unha actriz segundona das películas da UFA, daquela produtora cinematográfica alemana. Isto tamén son medios de comunicación, porque seguramente os medios teñen hoxe moito máis que ver co entretemento, coa desconexión, coa transmisión de certo tipo de imaginarios, non? Ou de ideas que coa información. Poden transmitir a xente a idea de que, por exemplo, a productividade ten que ver coa compulsividade, non co rigor, non? Que o rigor ten que ver cos modelos de disciplina militar, non? E non, por exemplo, coa actividade crítico-intelectiva e coa aplicación e todo isto. Os filmes de Leni Riefenstahl son un caso de produción de masas, non? Son un caso de produción de sociedade de masas, pero creo que o que a nós nos pode interesar dos medios de masas non ten nada que ver con iso, non ten nada que ver coa teoría da propaganda fascista. E, sen embargo, aínda hoxe algúns aspectos da propaganda fascista seguen usándose, por exemplo, no discurso centralista español ou noutros, non? E en moitos outros. E a este respecto, remito-lles atención sobre un texto que desgraciadamente tampouco teño na página, que está no número 34 da Trave de Ouro, número 34, e chamase A teoría freudiana e o modelo da propaganda fascista. É un texto que escribiu Theodor Wiesengrund Adorno. Bueno, dixen que os medios son artefactos que crean a actualidade, sigo aquí a Derrida, era algo así como unha artefactualidade, e que o mellor xestionan o significado, pero que xestión de significado fan eses chamados medios de masas? O mellor son un pouco máis que amplificadores do discurso neoliberal, pero o discurso neoliberal non é só transmisión de información, senón tamén de actitudes e de crenzas. Penso, por exemplo, hai un magnífico antropólogo que se chama Michael Herzfeld, que dá clases en Harvard, ou Harvard, pronuncian outros. Na página de teorías de comunicación teñen un texto que pon Herzfeld, H-E-R-Z-F-E-L-D, pican aí no PDF e o baixen. Hai un libro de Herzfeld moi interesante do 95 que se chama A produción social de indiferencia. Isto seguramente é unha dinámica dos medios actuais, non? Ti ves que están botando xente á rúa, non? Ves que desahucian a xente, pero, que máis ten, non? Ata que, claro, algunha xente de asamblea, non? Ou de stop desahucios, non? Ou de algúns abogados, non? Como que máis ten, non? Isto é bruto, non? Vale. A respecto das actitudes que nos transmiten os medios, eu preguntaríame que o que cultivan hoxe. Diría que, por exemplo, unha combinación de banalidade e fatalismo. Cultivan, por exemplo, a banalidade, non?
para, de alguna maneira, compensar, non? Ou permitirse unha certa evasión do ton fatalista habitual. Sobre esta cuestión da banalidade nos medios escribiu hai anos, eu diría que casi o seu primeiro libro, José Luis Pardo, profesor de Pensamento Contemporáneo na Complutense de Madrid, que ten un libro que se chama tamén O malestar na cultura de masas. Agora ben, cultivan tamén con esa banalidade o conformismo. Cultivan, por exemplo, o culto á moda, que é un mecanismo inequívocamente conformista, pois a moda consiste en se axustar a orde do día sen cuestionar a tal orde do día, e cal é a racionalidade a tal orde do día, non? Sen cuestionar pois as prendas correspondentes, se teñen algunha razón de ser ou algunha utilidade para unha vida mellor, non? E isto que se vai aprendendo, non, por conta do estar in, non, e estar out, non? Este tipo de culto á moda dase tamén no culto, digamos, as modas políticas, non? Motivo polo cal, eu supoño que agora o que está de moda é ser como María Dolores de Cospedal, de feito cada vez xa me vou parecendo máis a Cospi, non? Ou unha cousa así. Porén, hai quen di que os medios falan moito de política de clase, non? Ou non, eu creo que si transmiten unha actitude clasista, non? Banal, superficial, pero tamén me atrevería a decir que en moitos aspectos os medios ofrécenos moi escaso contido político, e que en consecuencia teñen tamén escaso interese público. Raymond Williams é un magnífico non sei, ensaísta e escritor británico que foi profesor de Cambridge, non? De teatro, de medios moitos anos. Nun libro do ano 1961 que se chama Medios de Comunicación, dicíanos que se collíamos un xornal, está editado en Península, e tirábamos as seccións de deportes, e tirábamos despois, non, a sección de anuncios cinematográficos, non? E tirábamos as seccións de internacional que se copiaban, non? Xeralmente das axencias, non? Nos xornais británicos, quedaría entón algo así como, e tirábamos os anuncios, sí? Quedaba un 18% do contido, sí? E nese 18% do contido, algunhas veces falábanse, pois, por exemplo, do pavimento dunha rúa, non é unha grande cousa de debate político, non? Dese 18%, pois, o mellor, si quedaba un 4 ou un 5% de debates políticos. Entón, seguramente o que nos gustaría é que os medios falasen un pouco máis de política. Pero non só a prensa que depende do sistema máxico da publicidade. Porque, claro, se se está collendo publicidade non de esta pequena empresa de aquí e esta de alá, co cal podemos manter certa autonomía, senón só de grandes multinacionais de publicidade que teñen as contas tamén de transnacionais como Ford, Coca-Cola, entón non se pode falar non de certas cousas, vale? E sobre isto tamén teñen un texto na página electrónica que se chama Raymond Williams, R. Williams, a publicidade, este ensaio clásico, a publicidade do sistema máxico, onde se fala, bueno, de que seguramente os medios comerciais son o síntoma dun fracaso das relacións sociais no mundo contemporáneo. Miren, hai pouco houbo eleccións galegas, non? E o mellor, algúns estiveron preocupados porque na televisión de Galicia se falaba un pouco de política, pero eu botei en falta que se falase de política, Algúns dirán, desta vez houbo debates, non? Pero que mágoa, non? Son unha televisión pública, non? É dicir que verdadeiramente só permitiu, por exemplo, entrevistas previamente gravadas, enlatadas, non? Cando Túñez e cando outro señor entrevistaron a Núñez Feixóo ou entrevistaron a Emilio Pérez Touriño ou entrevistaron a Jorquera, entrevistaron con preguntas que previamente pasaban, non? Senón non había maneira de formulalas, non? Logo, claro, así se explica, non? Que, efectivamente, na interacción verbal, nas respostas, non houbera ningún momento de silencio, de reflexión, non? Saían fiadas, non? Son máquinas, non? Núñez Feixóo, non? E Touriño, pero sobre todo Núñez Feixóo, non? E vémolo, por exemplo, pola sintaxe esta que ten de lle prometo, non? E sí, acórdanse da sintaxe de Feixóo, é brillante, pero nese brutal, é James Bond. Entón, seguramente
o que nos temos que preguntar é que política nos ofrecen os medios. Atreveríame a decir con Zygmunt Bauman e cunhas ideas que el expresou nun ensaio que se chama Como se ve en televisión, está nun libro en castelán que se chama A Sociedade Sitiada, non? Society Under Siege, e hai un artigo que se chama As Seen in TV. O mundo como se ve en televisión igual ten unha certa relación co mundo tal como é, porque se hai un crecente poder financeiro, pois claro, non? As televisións, non? De alguma maneira tamén trataban esas cousas, pero que nos dicía que en moitas pantallas de televisión nos últimos anos houve cada vez máis programas de testemunha, non? Programas onde aparece non só alguén que vai confesar en fin, preocupacións sentimentais, non? Senón as dificultades para chegar a fin de mes, non? A arbitrariedade que cometen con el no traballo, sí? Entón, van falar de cuestións en clave de experiencia ou de vida persoal, como cada vez se fala máis en calidade de testemunha persoal, de cuestións, e as persoas que adoitan acontecer alá son persoas que se seleccionan para que non teñan unha grande capacidade analítica. Cada vez máis os que ven eses programas, non? Intentan entender problemas estruturais da sociedade, non? En clave persoal. Pero todos sabemos que hai moitos problemas estruturais da sociedade que non teñen solución persoal, non? Desde que cando se determina, por exemplo, que se van a habilitar inmensas partidas de capital para resgatar, non? A bancos fracasados privados, non? Ou a entidades como eran as caixas de aforo, que primeiro se convirten en bancos, acórdense, e agora que se convirten en bancos, se teñen un burato máis grande, agora vanse a habilitar grandes partidas para rescatar. Ese é un problema estrutural. Non imos conseguir un monto de capital deste tipo aforrando cada unha certa cantidade no noso consumo de electricidade, non? Ou aforrando na nosa roupa, non? Da mesma maneira, as cuestións de contaminación que poidan afectar o quencemento global, non? Non as imos arranxar apagando ou comprando bombillas de baixo consumo, non? Porque, verdadeiramente, as cuestións, por exemplo, de consumo de auga, non? Non as imos arranxar, ainda que, sí, é un síntoma de boa vontade pondo un dosificador, non? Que dá a metade da carga, non? Non, porque as cuestións de consumo teñen que ver coa auga que se usa para enfriar maquinaria en moitas plantas industriais que se poderían ventilar de outra maneira, etc. Entón, fíxense unha cousa. Os problemas estruturais dificilmente teñen solución persoal. De acordo? Os problemas estruturais hai que encaralos discursivamente definindo ideas políticas, ideas do común. Pero o que verdadeiramente acontece co ambiente que crean moitos medios que nos expoñen a toda esta xente que moitas veces non é a que máis recursos expresivos ten, ni máis recursos intelectivos, ou se os ten non está no mellor momento, o que fan é que haxa unha crecente incapacidade da xente para reformular ou traducir os problemas persoais en cuestións políticas, non? O político no persoal. Estamos perdendo, non? Esta artefactualidade non só está facendo que esquezamos situacións anteriores, non? Ou outra temporalidade e que podamos imaginar, non? Un futuro tamén distinto, senón que está, de alguma maneira, crevando de continuo a nosa capacidade, non? Para traducir, non? A experiencia persoal, non? En cuestións políticas. Este é, digamos, un dos mecanismos de contención ou de estrategia. Vou ir rematando. Non é novidade ninguna que os medios se entendan a xeito de pegamento social. Ora ben, a función de cohesionadores de certos medios, a función de correlación con certa actualidade, máis parece o pegamento que impide as innovacións e as melloras. E dende o punto de vista de creación de temporalidade, sí, o que importa non é só o engrosamento do presente, senón, por exemplo, que se nos conten historias recentradas. Verían que, por exemplo, algunhas das series de máis éxito da televisión española foron series como Cuéntame, ou Amar en tempos de guerra, ou, por exemplo, indo un pouco máis atrás, a serie de reportaxes sobre a transición de Victoria Prego. Sí? Sí, a hora de contar o pasado, non? A transición que verdadeiramente se solventou como se solventou tamén porque houve, por exemplo, independentistas vascos, non? Que tiñan accións
de violencia política moi efectivas, non? Se truncaron, por exemplo, a posibilidade dunha das sucesións do franquismo, que foi con Carrero Blanco, non? Queríamos facer un documental así na dúa, en breve. Vale. Ou creo que a hora de falar da formulación do Estado non todo foi unha graciosa concesión non dos sectores máis reformistas ou aperturistas, non? Do franquismo, non? Ou de Falanxe, que foron os que deron o primeiro turno de goberno, non? De Suárez. Pero se miramos aquela serie de capítulos documentales, parece que na transición todo foron concesións e acordos, non? E non antagonismo, algunhas veces. Contóse nosa historia de maneira recentrada. Non só no discurso informativo, senón, por exemplo, na ficción. Porque se un miraba a algúns dos capítulos de Cuenta Emilio dos Alcántara, veamos que cando a muller da familia puña unha tenda de roupa, pois aquilo tiña unhas facilidades pero supremas, non? É dicir, cando verdadeiramente para abrir unha tenda había que pedir permisos municipais, logo terías que ver, non? Quen tiña crédito, non? Para traer a mercadería en stock, bueno, todo era facilísimo, verdade? Todo era maravilloso, non? Entón, creo que moitas veces se nos contan as historias recentradas. Bueno, os medios rexen por conta da creación de pseudoacontecementos a vida diaria de moitos. Rexen, polo menos, a orientación cognitiva de moitos. Os sociólogos conservadores, como é o caso de Niklas Luhmann, dirían que os medios axudan o individuo a reducir a complexidade da vida social. Porén, a tal reducción é a que nos ofrece rodas de muiños para comungarmos. A diferencia de Niklas Luhmann, por exemplo, Julian Habermas, que non é alá un home moi radical, na súa teoría da acción social comunicativa falou de que os medios ofrecen comunicación sistemáticamente distorsionada, non ocasionalmente distorsionada, comunicación sistemáticamente distorsionada. E tamén dicía, alá nesa obra grosa do ano 1981, están 2 tomos en Taurus, que os medios de comunicación, a máis de ofrecer comunicación sistemáticamente distorsionada, contribúen á colonización do mundo da vida, Lebenswelt, é dicir, o mundo das relacións tanto familiares, veciñais ou internais, contribúen á comunicación sistemática, a colonización do mundo da vida por parte do sistema, é dicir, das relacións sistemáticas, non? Agora, todas as nosas relacións familiares, políticas, deben de estar supervisadas por un código estatal, non? Sí? Ou por códigos ou por normas de comportamento, sí? Ata claro, efectivamente, temos que empezar a preocuparnos polas formas de acoso sexual dentro do matrimonio, sí? Ese tipo de cousas, sí? Todo isto pode regularse. Bueno, os comungantes destas reduccións que ofrecen os medios adoitan aceptar esquemas moi groseiros de acción social. Tenden a considerar a política en termos de personalización ou mesmo de decisións persoais dos líderes. Tenden tamén a interpretar a realidade en termos de reaccións primarias, porque as noticias, como dixera Robert S. Park, un dos primeiros grandes sociólogos estadounidenses, teño un texto en teorías de comunicación que pon Park, sí? E chamase a forma de coñecemento da noticia, un capítulo na socioloxía do coñecemento. Ali nos di que o tipo de coñecemento que nos ofrece unha noticia non é o tipo de coñecemento que nos ofrece o discurso histórico, é outro tipo de coñecemento. Non me estendo agora nesto, non sei que non falámoslo. Park dicía que as noticias están redactadas, están estructuradas para que respondamos a elas cunha intersección que expresa a nosa reacción perante a anomalía, non? Porque as noticias non nos falan de moitas cousas boas que regularmente acontecen nas sociedades, non adoitan falar dos moitos nenos que todos os días en moitos países do planeta avanzan no coñecemento das matemáticas, non adoitan falarnos de moita xente, non que inicia cooperativas novas, non adoitan falarnos, pois, por exemplo, do habitual, non que un can morda un home, non senón de que un home morda un can, non? Entón, cando se espectaculariza iso, un acaba tendo unha visión de vaya como está o mundo, non? E, por suposto, agora cando os medios neoliberais nos falen do Estado, van nos falar de corrupción, non? Nos gobernos, non? Pero fíxense das estrategias de connivencia e de corrupción, non? De grandes grupos empresariais ou corporativos, deso non nos van falar, non? Sí? E van cuestionar certos modelos de internacionalización da economía. Bueno, no mellor dos casos, como vou deixar pouco ocasión para o coloquio aquí, a ver se falamos outro día fora. No mellor dos casos, como indicou irónicamente Peter Sloterdijk nun libro
escríbese S-L-O-T-E-R-D-I-J-K, de apelido holandés, pero da clase en Viena e en Karlsruhe, non? E hai un libro del moi divertido que se chama Experimentos cun mesmo. Está publicado en Pretextos, Valencia. O capítulo final, os dous capítulos finais falan dunha teoría dos medios de comunicación verdadeiramente dunha teoría pouco convencional, non heterodoxa. E ademais resulta que este libro é un libro de conversas cun vigués, Carlos Oliveira, que alá polos 80 publicaba algunhas cousas en Luces de Galicia, escribía así polo fón raro, non era portugués, non era galego, e agora como marchou a Alemanha e traballa ali na radio pública de Baviera, non? Pois agora, sí, a normalidade alemana e a normalidade, bueno, en fin, creo que xa non escribe tan raro. En todo caso, fixo un libro de 4 horas de conversa con Sloterdijk, e ali Sloterdijk di que os medios son algo así como un artefacto que nos ofrece ruido socializador. Sí? Eu entendo isto, miren. Hai moita xente que pola mañá, un pouco de erguerse, e nin plenamente experto, prende a radio. Sí? Ese ruido está aí, acompañando, non? É algo así como o ruido da actualidade. Sloterdijk di cunha grande ironía que ese ruido socializador dos medios ten a función de librarnos das sereas interiores, está ben, non? Da percepción do un como, non? Absolutamente illado, pero tamén me preocuparía esta cuestión de librarnos, porque o mellor os medios o que nos intentan é facilitar esa sensación de disolución do eu que Sandor Ferenczi chamaba sentimento oceánico, non? O ocean flux, non? E que, en fin, tratou Umberto Galimberti no seu libro Psique e Tecne o home na era técnica, e do que teñen unha mostra no 66 a Travedor nun texto que se chama Comunicación de masas de sentimento oceánico, vale? Agora ben, pensemos en que os medios son un certo ruido socializador. Se me permiten, analicemos distintos planos sonoros deste ruido. En primeiro lugar, eu creo que hai un ruido de fondo, e ese ruido de fondo é o do capital, non? Quen paga, non? Para que se edite ese xornal. Sobre ese ruido de fondo falou Raymond Williams no ensaio A publicidade do sistema máxico. Teñen unha páxina Teorías da Comunicación, Raymond Williams, Publicidade do sistema máxico. Despois, noutro plano, habería outro ruido, que xa non é o de quen paga, o gaiteiro, non? Senón que é o ruido do que Jean-Paul Sartre chamaba o práctico inerte. Vostedes lembren que na Crítica da razón dialéctica, non? Aquel libro de 1959, que é seguramente o máis vigoroso de Sartre, o que el se preguntaba moitas veces era o comportamento da xente que fai por facer, non? Seguimos traballando nestas condicións, non? Porque sí, é mellor asalariados que non autónomos, non? E cooperativos, non? Seguimos falando desta maneira, non? Porque, sí, non sabemos por qué, non? Isto é o práctico inerte. Puño un exemplo do práctico inerte indicando, por exemplo, a xente que está desacougada e desesperada nunha parada de autobús, non? Porque non chega ningún, non? Pero, bueno, ninguén fala da súa preocupación ou da súa urxencia, non? Ata que en algún momento, alguén formula iso, non? E entón empezan a decatarse da arbitrariedade de que a liña non vai con regularidade, vale? Moitas veces a xente en prensa segue traballando dunha maneira arbitraria, dunha maneira na que, por exemplo, só a xerarquía dá acceso ao discurso, concede voz, non aos poderosos, a pesar de que algúns profesionais preferían que non fose así, pois sinxelamente porque se fai así. Así que temos o ruido de fondo primeiro do capital, non? Logo, noutro plano, creo que está o ruido de facer a prensa como se fai, non? Sí? Falando, pois, por exemplo, de presentacións de perfumes como se fora unha noticia, non? Falando de empresarios e nunca de traballadores. A isto chamaríalle o práctico inerte. Por certo, se a Crítica da razón dialéctica é un libro do ano 1959, en 1975 a filla adotiva de Sartre, Arlette Elkaïm Sartre, non? Unha xeriana que la adoptou, publicou unha segunda parte, e eu traducín un texto desa segunda parte que fala da pretensión de totalización social a través de aparellos como a través das máquinas representativas como na televisión,
Eso teñen que entrar na página de Teorías da Comunicación, SACT, TV Galego, vale? É un texto ao que penso que non se lle prestou atención da bonda ainda, de acordo? SACT tamén caeu no esquecemento. Este engrosamento do presente que fai que a xente pense en Bernard Henri Lévy, este señor que se preocupa agora, non? De que os palestinos, non? Poden ter, sí, este señor que trai Xosé Luis Barreiro, non? A falar por aquí, por Galicia, porque realmente debe ser unha das mentes máis brillantes, non? En fin, non? Da propaganda pánica, non? Francesa. Bueno, e hai outro ruido que eu quero falar, e ese ruido é o ruido non xa do práctico inerte, senón o ruido da fragmentación, non? Da fragmentación que é característica do discurso informativo. Sí? Miren, Frederick Jameson, que é un grande crítico e analista social estadounidense, marxista, e moitas outras cousas, dicía que cando collemos un xornal, non? Realmente o que acontece é que todo está aí, en portadas, e sen embargo non se entende nada. Sí? Todo está aí porque está fragmentado, non? De súpeto está o Euribor, non? De súpeto está que os despidos, de súpeto está certo tipo de cultura, por suposto o traxe de carne de Lady Gaga, non? Que non sei se é unha cousa pois moi innovadora a vista pois do que sabemos de Kiki de Montparnasse, non? Das musas surrealistas de hai 80 ou 90 anos. Entón todo está aí e non se entende nada. Isto chamaríalle o ruido da fragmentación, non? Esta percepción fragmentaria que non facilita nin a comprensión, nin unha interpretación crítica do mundo, e que en consecuencia tende a paralizar, non, a actividade de moita xente. Como falei de fragmentación e do ruido de fragmentación, teño que falar un pouquinho, brevemente, para rematar, de ideoloxía, de acordo? Vou falar moi brevemente. Miren, a ideoloxía non é só un conxunto de nocións abstractas, non? Ou de principios de acción. Ideoloxía non é só pensar na noción abstracta de igualdade, liberdade, non? Ou na relación que teña que haber, porque sen un pouco de liberdade non hai igualdade, non? Sí? Pero sen igualdade, como pensamos? Sen certa igualdade, non? Non digo que teñamos que ir do uniforme, non? Nin falar nos mesmos termos. Como pensamos a liberdade? Vale? Pero algúns autores, John Thompson, por exemplo, dixeron que cando falamos de ideoloxía non falamos só dun sistema de ideas ou de nocións, e temos que evitar o que ele chama a falacia do internalismo, porque esas nocións, por abstractas que sexen, exprésanse ou en palabras, ou en imaxes, ou en actitudes, de acordo? Sí? E despois, algunhas veces, esas mesmas nocións expresadas nunha palabra ou nun sinónimo teñen unha distribución social máis ampla ou menos. Eu creo que temos que preguntarnos, por exemplo, se non hai unha ideoloxía das noticias televisivas que non ten que ver con que volvan por un partido ou por outro, senón con que pretenden presentarnos en microrelatos de 1 minuto e medio ou de 3 minutos, non? Ou ocasionalmente en cuestión de 10 minutos, é dicir, a procesos sociais moito máis complexos, non? É ideolóxico, non? Creer que collendo únicamente mínimas referencias, non, deste ruido socializador, podemos estar interpretando ben a sociedade, vale? E sobre isto, recoméndolles un texto de Tony Bennett que está na páxina de Teorías de Comunicación e que se chama, poñan Bennett, o texto chamase Medios, Realidade, Significación. A parte final fala de ideoloxía das noticias televisivas. A primeira parte pregúntase se os medios son algo así como espellos que reflicten unha realidade que persiste, ou máis ben, non? Crean representacións, non? Que a xente asume, non? Por idóneas, e entón acaban creando algo así como actitudes, de realidades. Pero tamén ese artigo nos fala de a quen demonizan os medios, non? Xeralmente os mozos, non? Moitas veces os vellos tampouco aparecen, non? Só aparecen as persoas en calidad de traballadores. Fíjense, algunha das últimas demonizacións dos medios e aquí era a preocupación, bueno, foi moito máis na prensa española, non? Na Madrid e na Galicia, pola xente que facía botellóns. Sí? A renda de moita xente estaba baixando, non? Os prezos de algúns bares, a moitos rapaces, claro que lles gustaría tomar cafés ou copas ou quente, pero
pero, bueno, eso estaba caro, non? E, en consecuencia, claro, ian beber os parques. E, claro, se un non sabe beber e estás escuras e a botella, pois, en algúns casos hai intoxicación etílica, vale? Pero non creo que se fose o principal problema, E, ademais, vale, non? En todo caso, ese era o principal problema social, non? E o mellor algúns deses rapaces saen a beber, como saíron a beber sempre moitos estudantes e todo isto, non? Despois de estar traballando bastante e aturando bastantes presións e con bastante gusto durante unha semana, mesmo aturando a tipos pesados como eu. Bueno, pois, outra cousa é que seguramente moitos medios fanse cunha concepción moi despectiva do común da xente, dos medios, non? E entón, a ese respecto, hoxe xa vou rematar, quería recomendarles outro texto que está na página Teorías de Comunicación, tamén de Tony Bennett, pero este chamase Teorías Bennett. Marquen Teorías Bennett, e un texto que fala de teorías dos medios, teoría da sociedade. Non podemos facer teoría dos medios de comunicación non temos presente unha teoría social implícita. Pero moitas veces as teorías sociais conservadoras son absolutamente pesimistas ou despectivas, non? O pensamento burgués do século XIX, Gustave Le Bon e todo iso, preguntábase, pero que pretende toda esta xente, non? Todos estes anculotes, todos estes, non? Que sair á rúa agora, que? Agora todos que? Todos queren ser universitarios, non? E Aznar segue por aí, non? Dice, oh, non, mellor FP. Non, pero, que é FP, non? Dice, claro, e a máis é que pretendemos vivir nos sitios fríos en casas con calefaccións, non? E dicimos, pero é razoable, non? Porque hai moitas formas de enerxía medianamente limpas, non? Que se poden aplicar. Dice, claro que podemos facer sociedades moitísimo mellores, non? Entón hai, a veces, teorías sociais pesimistas, teorías sociais progresistas, hai, xa sei, teorías sociais progresistas, idealistas, inxenuas, pero temos que ver, non? Quen nos vota que tipo de discursos. E moitas veces son discursos profundamente despectivos, non? Coa inteligencia do común da xente. Vale. Eu a este respecto, pois, quería decir tamén, si que vou rematar, que o que a min verdadeiramente non me interesa é a multiplicación de medios comerciais, senón a expansión de esferas públicas que non estean secuestradas polo capital corporativo, que non sexan só a esfera pública burguesa que investigou quizáis con excesivo optimismo o Jürgen Habermas, e que analizaron máis críticamente Alexander Kluge, un magnífico ensaísta, un grande director de cinema, un home que ainda con 80 e tantos anos anda en bicicleta por Múnich, porque Múnich é unha cidade chaira, claro, sempre por eso non se encendería en bicicleta Kluge. E o seu colega Oscar Necht, que é un magnífico sociólogo e filósofo, non? Escribiu hai uns anos un ensaio que se chama que é un rexurdimento do marxismo porque nos compre un. Ali se fala de como moitas veces os medios están concebidos para, de alguna maneira, que moitos traballadores esquezan o malestar do seu entorno, se reintegren o día seguinte dispostos a producir, pero que o problema é que moitos deses medios o que ofrecen é unha subxectividade sumisa e que máis les valería aos traballadores elaborar os seus propios medios, non? Medios de outra maneira. Estas ideas de Kluge poden buscalas tamén na página de Teorías de Comunicación, perdón, as de colaborador de Kluge, de Oscar Necht. Miren, Oscar Necht, o xurdimento está aí. Creo que os medios crean subxectividade e entón, obviamente, para min non é o mesmo ler as páxinas de, por exemplo, de Amy Goodman en Democracy Now, non? Para min non é o mesmo ler algunhas boas revistas, non? A London Review of Books, non? Que ver Antena 3 ou Telecinco, non? Para min non é o mesmo mirar con satisfacción páxinas electrónicas ben boas que se fan en Galicia e en moitos outros lugares, non? Que ver a televisión podre de Jordi González, non? Que sí, efectivamente, ofrece unas cousas maravillosas. Saben que o último programa que presenta Jordi González chamase Más allá de la vida, non? Nun dos últimos levaron a Chiquito de la Calzada e puxeronlle unha medium, e a medium era o que en galego chamamos corpo aberto. Nese corpo aberto entraba a nai de Chiquito de la Calzada, a nai de Chiquito de la Calzada, decía de cousas. Bueno, en fin, sí,
quedei louleado, porque estaba comendo unha maneira cando vin iso, e pensei efectivamente que se lle afeitan as patillas a Chiquito, que era algo moi parecido a Luis de Guindos, ou Luis de Guindos, ese señor que era portavoz de goberno, durante a folga do 14 e do 15, Rajoy non estaba, e aparecer, e ese señor que no ano 2008 era o representante de Lehman Brothers en España. Eu creo que hai que preguntarse se esta artefactualidade pode facernos amnésicos, como pretenden estes señores legitimar a farsa que fan pasar por prensa. Creo que hai moitas posibilidades de facer prensa, radio e televisión boa, pero se nos sometemos ao sistema máxico da publicidade, ese ruido de fondo, se nos sometemos ao ruido do práctico inerte, hai que facelo así porque hai que facelo así, non porque se nos sometemos, por outra banda, a dinámica da fragmentación, non faremos bons medios de comunicación. Estuvo monolóxico, pero convido a un café, así que podemos tomar un café cando queiran, non sei. Bueno, hasta que nos supo a conserxe, eu penso que un segundiño podemos aproveitar, se alguén ten unha pregunta así, aquí es netamente os medios, xornalistas, entón, pois, alguén quere, hasta que nos supo a conserxe. ¿Cómo se podría generar el espíritu crítico en nuestros estudiantes, empezando así en la base, para que supieran un poco discernir cuando le dan gato? Porque incluso como adultos tenemos una fijación por la credibilidad de la palabra que es muy difícil de filtrar. Bueno, pois eu creo que teríamos que seguir cuidando a educación lingüística, porque a educación lingüística non é únicamente coñecer morfoloxía ou coñecer sintaxe, que, bueno, entrar en cuestións de semántica, a semántica moitas veces distingue semántica representativa, semántica non operativa, hai aspectos da semántica visual e da semántica verbal que son próximos, entón, cuidar a educación lingüística, cuidar un pouco a educación xeral, a educación sociolóxica, convidar a xente algunhas veces a escribir un texto ou a facer fotos ou unha noticia e decatarse de como efectivamente un pode facer representacións de boa fe que teñen un valor contingente, que son as representacións que alguén fai e outro pode entender, e como moitas veces podemos facer representacións absolutamente sesgadas ou parciais. Non sei se o que digo é moi pouco. A verdade é que hai moitos anos que en algúns países incorporáronse algunhas horas de estudo dos medios de comunicación nas materias de primaria e secundaria, en Suiza, en Suecia había materias específicas, e hai vos libros, penso no de suizo Christian Doelker, que ten máis de 25 anos, que se chama Os medios a representación da realidade, e que non se fixo así, senón incorporando algúns temas sobre medios de comunicación en lingua, en historia, facendo isto que chamaban contidos transversais, perdón pola pedantería, pero o problema é que logo ainda por riba unha grande parte destes contidos transversais viñan explicalos señores de medios comerciais, non vamos a jugar a hacer unha noticia, entón, a ese respecto eu creo que casi o mellor sería regalar esos rapaces disfraces de Kermit the Frog, la rana Gustavo, el reportero máis dicharachero, bueno, creo que o que si hai en moitos lugares hoxe un crecente nivel educativo, é claro que a xente pode ser consciente de que o uso lingüístico pode ser enganoso, pero creo que coa formación xeral vou a facer unha intervención un pouco parecida e quizás ofrecendo dúas solucións. Unha, a que acaba apuntabas tú agora, que era a alfabetización, alfabetizar en imaxe e en medios, os alumnos son consumidores de imaxes moito máis que de texto escrito, digamos, ou de texto oído, e, sin embargo, os alfabetizamos en texto escrito e oído, pero non os alfabetizamos audiovisualmente. E a outra ferramenta fundamental de defensa primaria sería o escepticismo permanente, o sea, ser permanentemente escépticos. E fago dous apuntes con respecto a isto. Un histórico, hai 10 anos, estábamos todos, bueno, algúns limpando as fins de semana en Muxía ou en Laxe, e chegábamos os luns a Ourense, e tiñamos que discutir coa xente se había Marea Negra ou non había Marea Negra. Había que discutir coa xente aquí, dicía, non é para tanto, non é tal, non.
e daquela son caía e dicía, ostras, non hai que ser, non só con isto, que aí veías a manipulación, bueno, manda truco, sino saben, ser permanentemente escéptico. é tan certo que ao que non lembramos, e isto de 10 anos, é que un momento no que na redacción de Televisión de Galicia parece mentira, porque isto afectaba a toda Galicia, os intereses dunha pública serán os intereses do país, estivo prohibido usar a expresión marea negra. Prohibirse a outra semana. Como rescate tamén. Vale. Bueno, estou completamente de acordo. A respecto de cultivar o escepticismo, sí, pero no sentido, digamos, máis académico, no sentido de que Hegel decía que ele era un escéptico e quería ser tamén escéptico co seu propio escepticismo. Mellor podemos facer medios, pero ten que ser de outra maneira. Vostede falou de alfabetización visual. Está moi ben. E mesmo non só alfabetización visual, que é un concepto moi preciso e moi interesante, son o que un colega que se chama Dave Rushton, escocés, chamaba alfabetización mediática. Sobre isto temos un texto tamén no 37, no número 37 da TVW, está na biblioteca. Dave Rushton é un escocés que, bueno, eu creo que está facendo unha tese agora en Gales. Dave Rushton era un señor que intentaba, por exemplo, que a xente puidese facer os seus programas de televisión e asistíaos técnicamente e recomendáballes non só facer as tomas dunha maneira ou escribir, e entón isto era o que chamaba facer unha televisión comunitaria, andaba cunha furgoneta por Escocia, por aquí e para lá, para que, digamos, a produción visual non fose únicamente as empresas que teñen gabinetes de prensa ou mercantil. E creo que sí que podemos aprender moitas cousas a través da educación, de como, algunhas veces, como a linguaxe, da mesma maneira que pode ser un instrumento de expresión e de investigación e de pensamento, pode ser enganosa. Agora ben, volvendo sobre o que usted decía, Herbert Marcuse foi, nun libro que acaba de traducir ao galego, O home unidimensional, moi escéptico con respecto ao discurso dos medios. Ali falaba da clausura, non? Ou de, digamos, da... Sí, o termo que usa é da clausura, da autorreferencialidade da linguaxe pública nas sociedades mediáticas. E a hora de falar da clausura, falaba de como xa nos 60 os políticos estadounidenses falaban cada vez máis con frases máis breves, nunca había, digamos, construccións complexas que indicaran a condicionalidade ou ese tipo de historias. Miren eses capítulos do home unidimensional de Marcuse. Ele era moi escéptico, non? Eu quero ser un pouco menos. Sí? Vamos fora. No se conserje, no. Y otro apunte que quería decir, que con respecto ao ruido de fragmentación, que me pareceu moi interesante. Perdonad, es que... Vale, sí. Falámoslo por aí.